Pachuca por Toluca transita por tus venas. Yo pensé que ya morongas, pero te veo bien viboritas. ¿Cómo le va? ¿Qué hubo, compadre? Ay, bien, ay, ay, me va, ay, ay, dos que tripas chacal maciza nomás. Mire, estoy esperando aquí por mi chaferita, nomás cojo mis chitiliches y me voy a chambear a ver si me saco unos varitos. Que le vaya bien chido. Mire, ya llegó mi carro. Órale, en mi chafirete. No, si está re feo, hasta parece guarura. Nomás les hace falta sacar la fusca para pantallarnos. Pues hay unos vidrios, pues hay unos vidrios. Bueno, supongo que toda gente que entendedes castelán o falades castelán, entendestes absolutamente todo que dicen, ¿a que sí? Sí, porque o castelán é unha linguaxe universal e falas igual en todas partes. Bueno, pues mirade, así era como se falaba en México, país onde eu me criei. Fun pues, a moi curta idade dese mesmo país é meu pai. Meu pai que é fillo de galegos, que naceu e criouse ali. E a pesar de eso, meu pai fala o galego, e moitos dos que emigraron aló falábano para que a xente non lles entenderan de que estaban a falar, non? Ata que un día meu pai pois descubriu unha cousa moi interesante. Un empregado e amigo del, Edmundo, de tanto escoitalo, aprendeu-no. Chegou e dixe, bo día, señor Manuel, como está vostede? Claro, ou unha de dúas, ou o tipo era moi intelixente ou tan difícil non é. Non sei eu. O caso é que, bueno, hai moitas diferencias. Ali non dicimos estar de pé, estar parado, non dicimos tomate, ali chamaselle jitomate, o tomate de cor verde, non sei, acobardarse, achicopalarse, xa non se me achicopale, compadre. Os nenos non son cativos, son escuincles, ou se son máis pequenos, chilpayates, e moitas diferencias. Bueno, había xente incluso que me convidaba a ver a peli de Amores Perros para ir eu de tradutor. acabei ata aquí desa peli. Va. O caso é que cando cheguei a este país, aí cerca do ano 2000, no 99, pois as primeiras amizades que fixen en Santiago non falaban galego. É dicir, neste caso eran compostellanos, non? Compostellano é aquela persoa que vive en Santiago e fala o castelán. Os composteláns pois son os que falan galego, non? Claro, foi a primeira vez que escoitei a palabra, esa palabra malsonante, marulo, para referirse a unha persoa que era da aldea ou que falaba o galego. A palabra fea. Eu daquela, claro, non entendía de nacionalismos, non entendía pues, do valor da lingua, de moitas historias, e percibía as cousas dun xeito distinto, como as percibía en México. É dicir, cheguei aquí e podías camiñar con seguridade polas calles, pisabas un paso de peóns e os coches paraban, os planos das cidades, pero dixo mi miña avoa, cando vayas a Vigo, ten cuidado, é unha cidade grande e podes te perder, non te preocupes, avoa. Cando chega ali, compro un plano e deronme unha folla, nada máis. Claro, eu estaba acostumbrado a... vivía en provincia, eran 3 millóns de habitantes, un plano é un libro, con coordenadas e todo, un papel. Digo, e aquí vou me perder. É moi difícil. E moitas outras... bueno, descubrín tamén que a dictadura que houve aquí era comunista. Non, ao revés, non era comunista, dixo, insólito. Unha cousa rarísima para min. E moitas cousas. E, claro, tiven o meu primeiro desencanto co galego cando fixen o examen de conducir. Ali en México pagábase o equivalente a 4.000 pesetas, facías un examen teórico, eran 10 preguntas, podías fallar 4, eu fallei unha, e non había examen práctico e xa estaba. E aquí,
Vou eu conducindo, examinador ao lado, e vexo unha sinal que non entendo. Entón, que fai? Onde vai Vicente? Pois onde vai a xente? Un coche que estaba adiante, xirou á esquerda, seguindo detrás, e aos poucos metros parou o meu examinador e díxome: ti sabes por que te suspendín, verdade? Eu, para non parecer tonto, asentín ca cabeza e... moitos conducindo moito peor aproban. Pois que foi? Unha sinal de prohibido paso a gas autobuses. Claro, o meu pensamento nese momento era o coche diésel, a gas, a gasolina, entonces a gas e autobuses poden pasar, ese coche pasa, paso eu tamén. Caguei-me no galego normativo nese momento. A gas. Bueno. Eu, pois, tiña un grupo de rock que se chamaba Lady Croft. Os meus compañeiros, un era de Ordes, Hilario Rodeiro, Anxelo de Xermar, que era da República Independente de Xermar, aló en Cerceda. Claro, intentamos pasar as letras ao galego e non era doado, porque eu escribía en castelán e o galego é un idioma rítmicamente ternario e o castelán é rítmicamente binario e, bueno, se o compós dende o comezo, pois si podes facer cousas en binario e viceversa. Pero pasar dunha lingua a outra non é tan fácil. A raíz desa amizade, Hilario era o batería dun grupo de música infantil que se chamaba e se chama Mama Cabra, onde toquei moitísimos anos. A raíz desa amizade, pois, comecei a miña andaina na música infantil. E por outra banda, Anxelo de Xermar convidoume a participar nunha banda que era a banda Melhacha, onde coñecín a xente de Ruxe Ruxe, a Xurxo Souto, a Pepa Filipa, a Toñito de Poi, a moita xente que formaba parte do panorama da música en galego aquí en Galicia, non? E claro, e por outra banda tamén traballaba nun estudio de grabación. A persoa o meu xefe, que era César Moraes, era baixista de Budiño, pianista de Emilio Cao, e tocaba o baixo tamén na Kenya. E a raíz de coñecer a Mini e a Mero, acabei traballando no Arquivo Patrimonio Oral da Identidade do Museo do Pobo Galego. Vamos, que o meu entorno de traballo era máis galego que o Lacón con grelos. Teño fame. Bueno, o caso é que houve un punto de inflexión aí. Coñecendo a Mini e facendo un traballo con él, eu comenteille que eu non falo galego porque como non penso en galego, saime mal e tal. E él díxome unha frase moi galega que en ese tempo calou fondo en min, é dicir, díxome con esa voz gravota: non é sen tempo. Dixen, pois carai, é verdade. Entón, comecei a falar en galego, intentei, no? Bueno, cada vez que iba a unha entrevista de radio, sudaba como un porco, puñame nervioso. Ata que, por fin, me acostumei. Tanto, que ás veces tocábame ir repostar gasoil a unha gasolinera da Coruña, e sempre me atendía ali un rapaz que non me entendía. Preguntábame, ¿cuánto le echo? 20 euros. ¿Qué? 20 euros. ¿Cómo? Bueno, o rapaz non tiña culpa, era coruñol. Coruñol é aquela persoa que está en Coruña e que fala español. O resto son coruñeses, vale? Para que saibades. Bueno, entón, que fixen? Solucionado. Dende entonces votaba de 50 en 50 e non había problema. 50 euros. Ese era por dólares. Votaba de 50 en 50. Bueno, a segunda vez que me cabreei co galego, conseguira homologar o grado de licenciado, porque eu estudiara Enxeñería Civil en México, é guai. Dixen, vou opositar.
é que precisaba para opositar facer o Celga 3. Non fixera un e o 2, dixen, vou facer o 3. Bah, tiña uns compañeiros moi simpáticos, unha profe maravillosa, e cando vou lendo nos libros de texto, aparecen dous grupos nel. Un deles, Mamá Cabra, e outro, Cénzar, grupo onde toco actualmente. E a xente preguntaba se este rapaz que estará facendo aquí un examen de tal. Suspendín. Bueno, dixen, a intención era opositar, pero son aventureiro, valiente, e dixen, vou ser autónomo. E a día de hoxe, teño moitas publicacións 100% en galego. É importante, non? Porque, é dicir, un suspende un examen pode ser por nervios, pode ser por moitas historias, non ten que ver. Ti si o intentas, o podes conseguir falar unha lingua ou calquer lingua, é unha cuestión de vontade, nada máis. Nada, a ver, como conclusión, tendo en conta que nacín aquí, pero fun a unha idade moi curta a México. Críeme en castelán, son castelán falante, fixen a carreira aló de Enxeñería Civil, é dicir, de números, e a día de hoxe dedico-me a música e teño publicacións 100% en galego. Vou vos deixar dous proverbios da sabedoría mexicana que para min son importantes. Vou vos convidar estes proverbios. O primeiro: el hombre propone, Dios dispone, viene el diablo y todo lo descompone. O segundo, muy importante: quien nace pata mal, del cielo le caen hojas. Porque como dijo la India María, yo no soy ni de aquí ni soy de allá. Es decir, eu non son de aquí ni son de acolá. Eu non teño patria. Para mí a patria é unha cousa inservible. É un elemento que te sirve para competir ou para odiar a xente polas súas diferencias. Eu penso nas cousas nun sentido máis matrio. É dicir, as cousas que nos divirten, as diferencias que nos fan interesantes. A agricultura, a lingua, a gastronomía, teño fame. Non sei, moitas cousas que non teñen que ver con eso. A matria é universal. Así que, nada, nada máis deixarvos un bo desexo, o máis puro estilo galego, que saúde e forza no cu.